Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Hola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia, pendentes como non das eleccións europeas, o cabeza de lista do PP, Arias Cañete, segue de ministro, pero o seu relevo se ten que producir estes días, esta mesma semana. Oxe había comité executivo do PP, Ali Rajoy insistía nos argumentos que se van a repetir nesta carreira electoral. O primeiro, estamos xa na senda da recuperación económica malía a herdanza recibida por parte do PSOE. Está en Galicia especialmente activo o ex-ministro José Blanco, hoxe participaba nun almorzo informativo eh, aquí en Compostela e dicía eh, que fan falta proxectos de, pra, de país para rendibilizar as eh, infraestructuras construídas na nosa comunidade e cuestionaba que o presidente Fijo estea eh, continuamente facendo méritos para tentar ser ministro do goberno Rajoy. En relación ao debate soberanista en Cataluña, oxe noticia a dimisión dunha dúcia de membros da executiva do PSC en Girona, entre eles un histórico, Joaquín Nadal, por diferencias ca dirección do partido. Esta semana estarán en Barcelona a vicepresidenta Sainz de Santa María e o presidente Rajoy. Ela estará mañá, el o xoves, pero non hai ningún contacto previsto co goberno catalán. E entre mentres, populares e socialistas insisten en reseitar a posta do PNV por lograr un novo estatus político para Euskadi. E hai outra cuestión da que queremos falar, o impago nas matrículas universitarias que se está a registrar nas nosas universidades, dicía oxe o Conselleiro de Educación que se van a estudar eh, todos os casos caso por caso para que ninguén alumno que o mereza quede fora do sistema por causas económicas. Estes son os temas para hoxe. Con nosco están a xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Benvida un día máis. O profesor da USC, Xoan Vascoas, que é secretario xeral de compromiso por Galicia. Hola, Xoan. Benvido. E, o licenciado en económicas José Ramón Rey Couselo, que é membro da executiva do PSDG. Que tal? Benvido Hola. tamén, José Ramón. Gracias. Bueno, pues empezamos falando como sempre como todos estes días en clave electoral que dá menos dun mes para eses comicios europeos. Estes días eh, vemos pues, enquises publicadas nos medios de comunicación que veñen dicir pues, máis ou menos o mesmo. ¿no? Eh, pues, haberá un descenso dos dous grandes partidos, eh, case 17 puntos ou máis de 17 puntos que lle daban na, na enquisa de Sigma 2 publicada estes días polo xornal El Mundo. Dignos tamén que gañará o PP por estreito, estreito marxe e logo pues, que haberá eh, un importante apoio a Esquerda Plural e eh, a UPyD que triplicarían os seus votos. Dinos tamén esa enquisa que o BNG queda terá sen representación, tampouco terá eh compromiso eh, por Galicia. Bueno, eu sei que as enquisas son o que son, eh enquisas, non sei que valoración inéditas vos na mesa en todo caso, como vedes, bueno, pois pues esta carreira cara ás seleccións europeas. A ver, Xoán, parece que non hai moito ambiente, ainda que a cousa se ten que empezar a quentar agora, non? Pasada Semana bueno, Santa. Bueno, empezarei por, se me permites facer unha pequena que corrección, que e é que eh Compromiso por Galicia na candidatura que participa, si está previsto que obtenga Eh, cando menos dous ou tres eh, escanos segundo as distintas enquisas. Esta exima dous atribuye dous escanos á coalición a que participa. Aceptada a corrección, e mm, mm. con todo o de dereito. No, porque non no é me o mesmo, non é exactamente o mesmo. E, bueno, compre facer esa aclaración. O primeiro é que eh, vemos como os distintos medios de comunicación, as distintas enquisas, veñen a sinalar que se está a rematar o período do bipartidismo. ¿no? Uh -huh. Eu quero facer aí unha anotación e non sei que opinarán os compañeiros de, de mesa a este respecto e é que o normal en democracia é unha circunstancia política como a que prevén as esas enquisas. Primeiro non vai morrer o bipartidismo, simplemente vai a baixar o peso específico que teñan esas dúas principais forzas políticas do Estado. Esta mesma enquisa pois ubica o, a suma do porcentaxe de voto en torno ao 65%. Non? co cal é un peso moi notable para dúas forzas políticas que están pois, en tela de xuizo por parte da maior de parte da cidadanía tamén como consecuencia da responsabilidade que teñen como forzas políticas maioritarias. E tamén dan a ver bueno, pois que hai un certo trasbase deses votos. Non? De, da esquerda do PSOE poden ir unha parte para a Izquierda Unida e dende eh, o PP pois irían unha parte para o PID. Non? Sin embargo, o importante tamén é que hai un volume de indecisos tamén moi alto a día de hoxe e tamén do que se denomina un voto opaco. A xente non declara a súa intención de voto e eu aí son escéptico e pesimista, non? E son escéptico e pesimista no sentido de que quen oculta o voto é aquel que se avergonza de reconhecer que pode optar por votar por forzas políticas como o PSOE e o PP, que a día de hoxe, sendo as máis votadas, pois son as que tamén ao mesmo tempo poden eh, supoñer un maior rexeitamento por parte da cidadanía que quera afastarse do, do bipartidismo. Non? Son unhas eleccións nas que o Partido Popular a día de hoxe está gañando, desde o meu punto de vista, porque está conseguindo atemperalas e conxelalas isto é, eh, hai un certo interese, como xa ten anunciado en máis ocasións o Partido Popular a través do seu sociólogo de cabeceira, Elorriaga, ¿no? Dicendo, o que hai que facer é que non se mobilise o resto do electorado porque o noso sempre fiel. E entón está conseguindo atemperala, enfiala e dende logo que non haxa motivación e interese por participar nela, non? E ata aquí o o ah, deixo. Bueno, non está mal para empezar. A ver, eh, Ana e eh, José Ramón comparten oh, o que apunta Xuán, imagino que saber. moitas cousas non. Eh, en primeiro lugar, eh as eleccións europeas eh sempre eh, todas as que se teñen celebrado teñen unha participación moito menor que que as outras. Eh non se pode negar que que os cidadáns eh se sinten alonxados de de Europa, das institucións europeas europeas descoñecen a, as decisións que, que se toman, creo que hai certo escepticismo tamén hacia as institucións comunitarias e iso influe tamén na desmobilización ciudadana. Respecto ao, as enquisas, o que está claro é que reflecten a unha victoria do, do Partido Popular, que está en liña tamén coas enquisas que se están facendo na Unión Europea. Eu leía na prensa estes días que a última enquisa de ámbito europeo que se fixo, que a fixo o Parlamento Europeo, indicaba que van a ganar os populares europeos, non por moita diferencia, pero van a ganar os eh, populares europeos, e, en segundo lugar vai que dar a, a socialdemocracia europea, porque hai que ter en conta como funciona eh, as institucións europeas e o Parlamento Europeo. É innegable que hai dúas grandes familias políticas que son os populares e os socialdemócratas e que son eles, digamos, eh, os que lideran por así decirlo, a política europea, os pais fundadores, es decir todo ese movimento europeo, pois sempre estuvo eh, en manos das dúas familias. O resto das formacións, pois, van a ter unha representación eh, realmente minoritaria, porque aquí estamos dicindo que Izquierda Unida vai triplicar os resultados, sí. pero final Izquierda Unida vai ter seis deputados. Uh -huh. As enquisas dicen que o Partido Popular Europeo vai ter 214. Eh, dices, 214 fronte a, a seis diputados, é decir que a mí eso de que remata o partido <laughs> esmo, <laughs> que xa este eh claro, unha visión si es que é Santa Xuán, eh, suan, eh claro, que xa non no lle gustou a conación. Non, e iso que non vou eu a desta decisión, mira, o esteindo, os disquetos unidos en España frente aos 214 no, de toda Europa, non. Non, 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 pero pero se moida vai nunha candidatura que é esquerda europea. Si, pero pero a esquerda europea que pode ter 30, un grupo de 30 non pues pode, pues non vai ter máis, e ademais hai que ter en conta ademais a a variedade de movementos de esquerda europeos, eh estes grupos eh as alianzas que se fan porque podes atopar na esquerda europea un grupo euroescéptico, un grupo xenófobo, la Liga Norte está cualigado tal formas unhas alianzas realmente moi extrañas, e eh, non son non ideolóxicas, podes atopar eh, grupos con unha ideoloxía eh, moi diferente. Respecto á campaña que, que, que se está facendo, a min eh, sorprendeme moito, eh, ti falabas hoxe da intervención de, de Blanco en Santiago, a min sorprendeme moito porque se muy está, activo, eh, se está, activo. Eh, está, está engañando voltado, eh? aos electores, está engañando aos electores porque En, en línea co que di Valenciano, di que el eh, representa o cambio en Europa e o cambio das políticas europeas. Eu quero lembrar que o candidato da familia socialista europea é eh, Schultz, que é un alemán que goberna en coalición con ja Angela Merkel. Entón, escoitar a Valenciano, vamos a enfrontarnos a Merkel. Oiga, pero querido, digo ustedes, o seu candidato a presidir a Comisión Europea é eh, o aliado de Merkel en Alemania. E eh, quero lembrar unha cousa máis, e eh, remato. Un... Eh, hai apenas unha semana houve tamén en eh, un debate entre os eh, candidatos da, de, dos populares, que Jean Paul Juncker, o Luxemburgués Juncker, eh, o, o socialdemócrata alemán Schultz En ese debate en Francia 24 eh, os dous coincidiron con rotundidade en que austeridade e eh, digo unha frase de Schultz, non de Juncker de a austeridade é necesaria e inevitable en Europa é decir, ese é o candidato dos socialistas europeos a presidir a Comisión Europea quer decir que a única política posible é a que presentan os populares europeos e a que faría Schultz Sería basicamente a mesma, porque é a que está facendo en Alemania. Entón, e claro, non podes reivindicar o cambio cando ti, en Europa, o te, a túa familia política, fai unha política diferente. A ver, José Ramón, e logo Xoan, que tamén quererá apuntar moitas cousas. Pois pues mira, é eh, xa sinxela a miña primeira intervención, porque eh, vai a contestar o que acabas de decir. Eh, Prácticamente una sugerencia para que o habano político no popular a nivel europeo desaparezca, es decir, se queden en casa. ¿no? Sí, sí. Eh, comenta, comenta Ana que efectivamente eh, es cierto que Martin Schulz el Partido Socialista eh, Alemán, la Alemana, está gobernando con Merkel. É certo que tamén é unha acción e unha atitude absolutamente responsable que implica melloras eh, a todos os conceptos e a todos os niveis desde o punto de vista eh, social para, para os cidadanes e cidadanas da Alemania, creo que iso non é ni tan siquiera discutible. Eh, é certo que quando eh, cando se fala de austeridade, bueno, hai que ne son apóstoles da austeridade e repiten a austeridade como un mantra e sistematicamente, hai certo tamén que hai visións como a bar, a da socialdemocracia, neste caso, europea, que non son especialmente contradictorias en termos eh, eh, de austeridade ou de eficacia e eficiencia, eh, creo que non é, eh, digamos, eh, unha das, eh, das políticas ou das antipolíticas non? Que, nos, eh, que nos plantexemos. Eh, me parece que perfectamente puede coexistir desde una óptica desde una perspectiva socialdemocracia es decir, una estrategia también política de intervención austera pero en todo caso también eficiente y eficaz no es decir creo que no son repito términos este, contradictorios y después varias cuestiones a ver se decía y comentabas con, además de forma eh, específica y si blanco engañaba a los electores no es decir yo creo que quien engaña honestamente a los electores eh, e vamos a falar dos máis próximos en Galicia e eh, aqueles que seguramente piden o voto electoral desde, eh, desde Galicia e para o Partido Popular Europeo e porque seguramente se si as políticas populares Eh, desde esa perspectiva europea e no marco de Europa 2020 son as que se teñen levado a Galicia que fan eh, que na nosa comunidade autónoma dos indicadores, dos seto, oito indicadores creo nesa estrategia de Europa 2020 non se cumpla ninguna bueno, creo que hai, evidentemente, sí si que unha Eh, escenario de engaño masivo e de ineficacia e ineficiencia, é certo que con ese mantra de austeridade, claro e rotundo por parte do, do Partido Popular e das políticas populares. Non? Eu creo que o que se está xogando aquí, ver, vamos, que é importante, vamos, vamos. no Europa hai dous eh, modelos, Eh, que hay que refrendar, yo veremos, un modelo eh, conservador y un modelo de empobrecimiento y de austericidio eh, ciudadano y un modelo socialdemócrata, socialdemócrata que falle una apuesta eh, por el empleo, eh, una apuesta y una inversión de derechos sociales. Eh, que en eso están. Todos de, de, con, con brevidade. Que, que en Alemania eh, este goberno de, de una gran coalición que defende a austeridade e ao mesmo tempo eh, os beneficios eh, sociales, é decir, pero ese é tamén o proxecto que, que hai para Europa, non é incompatible a austeridade co crecemento ao contrario, hai que ter austeridade para forrar o suficiente para poder invertir e crecer ese é eh, o proxecto eh, de que Blanco engaña os cidadans, o digo para os titulares que di él, de que fracaso de la austeridade. Oi, usted está falando de que hai que cambiar e que o fracaso de austeridade cando o candidato do par, do Partido Socialista Europeo acaba de decir nun debate que a austeridade é necesaria e inevitable. Es decir, o o señor que vostedes propoñen para presidir a Comisión Europea, di eso e vostede di eh, que que a austeridade fe, vai fracasar e propón un cambio de rumbo. Que cambio de rumbo propón cando o seu candidato a presidir a Comisión Europea defende outra cousa? Simplemente por eso digo que eh, que que cando estás xelexindo o Parlamento Europeo non está selexindo un Congreso dos Diputados, está selexindo un Parlamento Europeo e o futuro presidente da Comisión Europea. Entón, ese presidente da Comisión Europea defende ese proxecto, por eso dice que non coincide co Queri Blanco. A ver, Joan, logo, eh, logo por aí, José Ramón. Certas sí. cousas... Eh, Básicamente porque me moito como fiches a túa exposición anterior e bono, bono, argumentar como verás. Moitas gracias. Primeiro, quero decir, a escolla do Parlamento Europeo si sí é como a do Congreso dos Diputados. Sim. Explícome, é o Parlamento Europeo quen escolle o presidente da Comisión Sim. de igual modo que o Congreso dos Diputados escolle o presidente do Goberno con, ta, con, só, con un matiz que houve unha tentativa por parte da Unión Europea de que cada partido político indicase a quen ía apoiar expresamente de inicio a, como candidato á presidencia da Comisión Europea Por tanto, a mecánica ven sendo máis ou menos a mesma Decía eh, que me gustara moito como puxera porque desoslado de o desguello na túa intervención o que eixe saber é mirade, o importante está no PP e no PSOE. O demais non trascende nin importa. Eso foi o que se pudo ler e que aquel persoa que pudera escutar a tua intervención foi por aí. Pero que o Parlamento Europeo o Parlamento Europeo é moito máis que escoller quen vai gobernar. É tamén reflectir a vontade popular dos cidadanes de Europa. E para eso hai no que facer con absoluta liberdade facendo o que un pensa e buscando a forma política na que un acredite que máis se sinta porque senón nunca vai haber cambio. E o que se ten demostrado na xestión política da Unión Europea, como na do Estado Español, como na do caso galego, é que as cousas teñen que mudar. Mirade, estades aí intentando confrontar o modelo dos que se chaman socialdemócratas europeos e dos conservadores europeos, igual que no caso español. E as políticas son as mesmas. Fixadevos. Como consecuencia da dinámica na que se ameaza por primeira vez o bipartidismo, atopámonos con que Feijó e Blanco no mesmo día coinciden dicindo que o resto das forzas políticas son intrascendentes. Na medida en que representan a vontade popular, non se pode ser responsable político indicando que son intrascendentes, porque representan a cidadáns esos votos. E, en segundo lugar, o que é realmente intrascendente é andar creando, é, ser unha forza política que só sabe crear problemas e non xerar solucións. Fala aquí, falaches aquí da política conservadora, da austeridade e de xerar aforro. A xeración de aforro non é sinónimo de crecemento, porque quen está aforrando agora mesmo son os grandes capitais. Unha comunidade autónoma como a nosa, un país, unha nación como a nosa, que ten a maior capacidade de aforro de todo o Estado español está demostrado que ten os números económicos que non a sitúan na cabeza económica do Estado, verdade? E é que máis aforra de todos. Temos agora mesmo máis depósitos que cartos en préstamo. Os bancos prestan os galegos menos cartos dos que lle dá. O sea, os galegos, perdón, prestamos máis cartos aos bancos do que os bancos lle dan aos galegos e as galegas. E pensade outra cousa. Podes acusarvos do que quirades, pero a reforma do teito de gasto que se fixo na Constitución Española, patrocinado polo PSOE, coincidiu o PP e se fixo en 15 minutos. En 15 minutos se sí, fixo prácticamente. E esa responsabilidade cae sobre os ombreiros das dúas forzas políticas. Esto é, o, último. o cambio que se está abrindo agora mesmo non é que vayan a mudar as políticas, non? Fixade, vos falas de Schulz sí, está gobernando. Na Grossi Coalixón, por segunda vez o SPD está gobernando coa co CDU e CSU en, en Alemania. Si sí, é a segunda vez que acontece a cambio de outras cousas, por certo, a reducción da idade de xubilación, que haxa un salario básico, por exemplo, esas cousas, que eu, parece-me que me están ben, non son suficientes, pero están ben. Pero que o candidato que presenta o Partido Popular para presidir a Unión Europea, ou a Comisión, é un tipo que está defendendo prácticamente un paraíso fiscal como o Luxemburgo. E ese é o modelo económico que se quere para a Unión Europea. Eu, dende logo, non podo apostar por eso. Hai que transformar Europa partindo da democratización, dunha nova ética política e, dende logo, de pensar que eles están para representar políticamente os cidadáns e non representar económicamente os intereses dos grandes lobbies. Eu non quero confundir sí, sí. o tema de usted. Es cierto que tanto las intervenciones de. porque comentabas eh, y que salía aquí a colación, de blancos sí, y por la mañana, ¿no? en Santiago, ¿no? No, no, no desayuno, no foro. Eh, se comentaba que falaba de, de, de austeridad, ¿no? En fin, y una, una palabra o un termo que concretamente traes a esta mesa como si fuese efectivamente un, un, un dogma, ¿no? De fe. Es decir, yo creo que eh, intuyo, interpreto, ¿no? eh, Cuando se fala de austeridade desde unha perspectiva socialdemócrata, de socialdemócrata, seguramente se fala de ser imaginativo con aquello que se gasta, ¿no? Eh e é certo que nos aí sí que temos que facer eh seguramente moita autocrítica. Es decir, eu creo que hai un gran consenso en Europa, por exemplo, io io acabamos de ver, é que a nova distribución, por exemplo, de fondos comunitarios, ¿no? Nos próximos seis anos. ...caso de Galicia concretamente, que va a recibir eh, cartos eh, destinados exclusivamente para aquellas actividades que de alguna forma... eh, invirtan en termos de, eh, de innovación, en termos de sustentabilidade, etc. Decir, eu creo que é un cambio de concepto eh, fundamental. Decir, se pode seguir sendo austero, de feito os presupostos cada vez serán menores, pero implica tamén que debemos ser eh, moito máis imaginativos. Non? Entón, eu honestamente, identificaría non a austeridade en termos de déficit que tú antes apuntabas e que é certo e un estigma que ten no Partido Socialista e que evidentemente hai algo claro que a historia non, non é sobornable, por tanto, nós temos que asumir esa vergoña, uh -huh. eso é así, e es é que su pila está aí, es para que imos negar algo que é certo, pero tamén concedede o beneficio da dúbida de que ainda asumindo aquilo que responsablemente, entendo que Zapatero non tuvo máis marxe, ¿no? certo que tamén algúns di que non se debería por 20 euros saber o que nos dixo o director do Banco Central, o que se decía Cayo Lara, pero asumindo que efectivamente nos, eh, en aquel momento, seguramente non tuvemos máis opción que apostar incluso constitucionalizar, non? digamos, ese tope de déficit, non é menos certo é que agora temos o dereito de inasumindo, es decir, eh, en termos de, de, de austeridade, eh, pues, unha identificación con eh, digamos, un novo escenario político-financiero eh, máis imaginativo, non? A ver, Ana. Primero, en primer lugar, eh Eu teño máximo respeto polo voto dos cidadáns Cada un vota a quen considera que me Defende mellor sí, os seus intereses E eh, eh, considera sí, sí, Pero, sí, que pero non. eu quero decir que ata de agora Os galegos consideraron que que mellor defendió Os seus intereses era o Partido Popular os no, A mayoría a mayori... pero, no, pero quero decir, nas anteriores eleccións europeas Un 50% dos galegos votaron o Partido Popular e Nas anteriores eleccións autonómicas Pois pues, eh, o Partido Popular Ampliou o número de escanos É es decir sí, pero que, que eh, absoluta Si votamos Feijó eh, goberna agora con esta maioría porque os cidadáns consideran que que mellor defende os seus intereses. E eh, eh este argumento dicindo que para defender os intereses mellor eu considero que é mellor estar nun grupo grande porque hai que buscar alianzas, hai que buscar pactos, hai que buscar acordos. É moito máis fácil eh, chegar a un acordo eh, nun grupo de 214 eh, que siguen a mesma... que teñen a mesma ideoloxía política que non é eh, un grupo minoritario que intenta buscar acordos cos grupos de de son diferentes. Vai a deputados do Partido Popular de España. Eso significa capacidade mm. de negociación. Permíteme que o Todo o contrario que, que se está demostrando é que depende deles. No, no. Que, no, no revés. Significa, no, no. significa que, que as propostas certo. que poda defender mm. o Partido Popular eh, Español van a estar amparadas por un grupo que pode ter a maioría de votos no Parlamento Europeo. Mais ben, eh, ben ao revés. Carlos van a no, obedecer o que lle digan. Non, no, señor, eso sí? non... No... Que fan os diputados do PP Gale, van a Madrid. Obedecer o que digan en Madrid. Eso non é es certo, é prova lo foi o que se fixo estes anos eh, no Parlamento Europeo. Sí, Como, por exemplo, por exemplo, vou un exemplo, un tema que se defendeu eh, por parte do PP español eh, no Parlamento Europeo, que tamén defendeu o goberno, que foi que, que Galicia poidese seguir mantendo os fondos eh, estructurales europeos, no, porque aritméticamente, no sé no sé eso sí que é es certo, Galicia No. Eh, as comunidades autónomas españolas que carisméticamente sí. superan a media comunitaria mm. por, por la incorporación de sí, países sí. de oeste, van a seguir nun período sí. transitorio recibindo sí. axudas comunitarias. A media eso no, foi claro, unha no, negociación, sí, mira, eso no, foi unha sí, negociación sí, sí, que sí. se desde do goberno ah, e co Partido sí, Popular no, no, en Europa e no, que contou co apoio do Partido Popular. No, no, pero, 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 porque, non, pero a vos eso, como un tema profesional ademais. Pero, vamos, pero crenete. E é certo, e veo Johannes Hahn, incluso, é decir que non non é normal mal nun comisario sí. europeo que fixera tal loa do goberno de Fijó e de que aquí ademais se gastaban ben os cartos e é curioso que un comisario europeo diga eso e eu volvo a repetir, e un tema que me gustaría que tratases aquí Se si se falan das excelencias do Partido Popular en Galicia e se si se falan das excelencias da xestión eh, ahora que tú sacas a colación que sacas a colación do tema dos fondos europeos da xestión de fondos europeos non vamos a falar da Diputación de Ourense de Pontevedra pero nos últimos anos é un período de anos importante neste país Mira, eh, creo volvo que, a vale de que de veña europeos, de o sea, de xestión de que 2.000 mil millóns de euros que veña, para os parados de de forma un pouco arriscado Aí o tema aí Os fondos de formación. Os fondos de formación. Problema que hai unha cuestión, decir, ver, digo, Evidentemente eu sin hai un tema que xa non intrínsicamente Deberíamos explicar porque non tampouco me vou ir agora por tan cente. No, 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 que no sí. temos tempo. Temos que ir a moitas partes de unha organización de obediencia federal, digamos. Y, efectivamente o que pasa en Sevilla me importa, me afecta como ciudadano E eh. seguramente Cire, a, miña, a, miña, a miña posición pasa seguramente igual que a túa en Ourense ou en cualquier outro lado, neste caso en Sevilla, en que aquel que o faga, que o, pague. Que o pague, evidentemente, que claro. caiga. Claro. Pero mira, falando do tema este, só que e unha das cuestións que efectivamente me gustaría que se introducise en este debate, eh, xa que falamos de Europa e das elecciones europeas. Antes, tú dabas unos datos, efectivamente, de que sí que vai haber un período de fondos comunitarios sí. 2014 é 20, un tema que se negocia. Pois pues mira, non vou dicir especificamente do goberno galego, si sí, desde unha xe presidencia do goberno galego que é eh, a oficina de interés eh, galego, neste caso en Bruselas, por certo, unha aposta no seu momento de Lobby, de Fernando González Lassi, pero bueno, isto é un, un tema histórico, unha reseña histórica exclusivamente. Certo que se fai, e se fai moi ben, e é certo que hai ese período transitorio e se fai moi ben. E me importa, sobre todo, máis e fundamentalmente, a estrategia de crecemento que implica que vayamos a recibir esos fondos comunitarios. Por primeira vez, ademais, non é unha acción exclusiva eh, neste caso chamase registros, 3 unha, acción exclusiva do goberno galego que tamén, de alguna forma, quixera eh, eh, digamos, arrobar a autoría desta de de historia. ¿no? non é tal cual. Desatón, Mira, e no? despois outro tema. Moi breve, moi breve. Sigo, e isto me gustaría que anem, despois sí. o mellor cando volvamos, no. si, outro día, un monográfico para tratar, e estaría ben que o Pepe Blanco, sobre a estrategia, non no marco tratados de Lisboa, Lisboa 2020, e de como efectivamente ningún dos indicadores de convergencia ningún dos, com, dos indicadores de conversencia se eh, estamos moi longe de alcanzar o no caso galego. Ningún. É dicir, podes ir falar que internos exclusivamente dicir, desa estrategia 2020 O -20, sí. goberno galego é un fracaso que estrepitoso. O indicador que, decía ela, que non é unha media, é 85% do PIB, sí. Sí. resulta que sí polos pelos superamos e pérdense axudas ese sentido, eh? O sea, que superámolo e superámolo ademais, é dicir, pola entrada efectivamente de de, outras de, outros países, Rumania, Rumanía, de, etcétera, etcétera, que vai sen estrepitosamente esa merda no, eso é unha cuestión era que tal vez. Previsimamente que demos que publicidade. Respecto de, de o que é a austeridade. a austeridade supón eh, que, bueno, evidentemente un ten que pagar o, o que debe. Eh, cando chegou o goberno de de Rajoy atopouse que España tiñan unhas débedas vamos, estaba prácticamente en quebra hai que devolver ese diñeiro e agora, eh, con estas medidas de austeridade, se conseguindo que se deba menos e que se aforren cartos en intereses. O ano pasado, eh, gracias tamén a baixada da prima de risco, España forrou 8.700 millóns de euros en pago de intereses da débeda que se poden invertir en políticas sociais e en outras cuestións. É decir, que tomar medidas para racionalizar o gasto, supón que ti podes a forrar e ter eses cartos para dedicarlos a outras cousas. A ver, e ao mesmo tempo, estas medidas de austeridade evidentemente deben ir acompañadas de medidas de crecimento de feito o Partido Popular e Rajoy eh, negociou cando foi o Consello Europeo para o Plan de Emprego Xuvenil que se incrementasen os fondos para o Plan de Emprego Xuvenil. É dicir, que se trata de austeridade con crecemento. A ver, Joan, algún titular que quede, eh? que e temos que ir a publicidade. Eu creo que sí. o PSOE e o PP en Europa non condicionan, sino que obedecen. De igual modo que o PSOE galego e o PP galego en Madrid obedecen. É o que estou vendo. E isto é o que está demandando a cidadanía, que haxe un cambio nese de actuar. Pois eso, non se pode revelar esos partidos pois eso, contra as prácticas políticas que están xerando que nes impoñen o dogma da austeridade. Porque, ademais, a austeridade inicialmente é un termo que se acuñou con elementos positivos. Que non entende o que acaba de apuntar Ana? Hai que pagar o que se debe. Sí. Correcto blanco, cuestión... blanco non o sabía porque deixou unha débeda no Ministerio de 40.000 mm, de está, euros. A cuestión, está, a cuestión está, que non consiste simplemente en pagar o que se debe, sino como se paga o que se debe e como se gestiona o que hai. Nos decim... As familias están pagando o que se debe, incluso están pagando o que non lle correspondía a pagar a eles, que son a débeda privada que é moito máis importante e máis cuantiosa que a débeda pública, que é o que non se di aquí que, que aquí que estamos pagando entre todos a débeda privada basicamente a partir da especulación financiera e da burbuña imobiliaria. Eh, inmobiliaria. E o que requerimos son cambios de políticas. Falaba el antes, a la socialdemocracia. Bueno, a socialdemocracia ten que insistir moito máis no aspecto social e afortunadamente no país, no noso país, si hai socialdemocracia que está disposta a reeditar ese discurso e a afastarse cada vez máis da doctrina coa semella de forma mimética ao que é o discurso conservador. E iso que hai que romper dunha de forma definitiva e que a día de hoxe si vemos como as inquisas anuncian que efectivamente estamos afastándonos desa de práctica política. Pero de todas política. formas, moi titular, o claro. eh, eh, que se defende, despois o que se fai na práctica, cando se fala das posicións da socialdemocracia, eh, Vimos en Francia eh a Victoria Dolan que moitos desde España decían, pois pues agora vaise a notar a victoria da socialdemocracia e acaba de aprobarse un recorte de 50.000 millóns de euros eh en en Francia, entre outras cousas, 11.000 millóns de euros pues... vanse recortar en sanidade e 17.000 millóns de euros en gastos sociais, que está provocando unha división no Partido Socialista francés, pero o modelo socialista francés neste momento é recortar 50.000 millóns de euros. Que, que, claro, pode decir moito a, a, socialdemocracia eh, do, que, do que teóricamente defende, pero na práctica é o que fai. A ver, José Ramón. Pues frente a austeridade e sí. o mantra da austeridade, que siguen defendendo algúns con discursos e eh, con argumentos que efectivamente o eh, que comentaba antes Joan, si todos coñecemos, si pagar o que se debe, que en to caso parecen eh en exceso simples, ¿no? Pretende unha simplificación dunha realidade que é muito máis complexa, ¿no? Bueno, pois pues, frente a iso, pois pues, imixinación, eh eficacia e eficiencia, que repito, non son termos que estén ou que excluan eh por definición, pois pues, un concepto que eu creo que ha de presidir a acción política e nos, sí que estamos eh nesa labor eh que é, bueno, a da austeridade. Xa, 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 xa pausa, pausa, cosa, pausa para publicidade, que, que estamos fora de tempo. Brevemente, xa que estuve esta mañan blanco en Santiago, pois pues, podía ir tamén a Vigo para explicar por que como ministro de Fomento deixou a Vigo fora da rede de grandes portos europeos, porque cando foi ministro tiña capacidade de, de decisión, eh, podía ir a Vigo na, a No explícalo. Parlamento Europeo, cos votos do Partido Popular <laughs> e do Partido Socialista explique, Obrero Español. Non, sí, no o sí, Partido Popular pues, non podo facer nada porque se estaba pechado Sabía o tema da época. Sabía perfectamente que no se blanco, no, non se no, a proposta e non fixou modificación ninguna. Eso sí que Ana Pastor, Xugar, mantivo no reunións a posteriori no para intentar rimpo. modificar o mapa. O PP ten a súa parte alícuta de responsabilidade nesta cuestión. Ana Pastor cuestión. intentou arreglalo sí. e non foi posible porque estaba pechado co... Estaba pechado, sabía que se si iba pechara e non fixo modificación ninguna. Non, señor. O señor vai a Vigo para iso, eh. Digo porque está que non para, está que non para José Blanco. Bueno, facemos pequena pausa para publicidade. A volta falamos xa de outras cuestións. Deixamos aparcado o tema das eleccións europeas. Falamos xa dos impagos que se están a producir nas taxas dos estudantes matriculados nas nosas universidades, eh, se detecta un número pues, eh, preocupante de, de impagos e hoxe había pues, resposta por parte do Consellero de Educación. Pequeniño descanso, volvemos de contado.